Gracias, Iago. Bueno, antes de nada quería agradecer a Iago e Isabel y a la Asociación Proxecto Máscaras que seguimos manteniendo las ediciones de los premios y la verdad es que creo que es un poquito, pues esta edición es la de la esperanza. Yo creo que la del año pasado fue un poquito la de la resistencia y la de este año, pues ya no es solamente que nos mantengamos en pie, sino que incluso pues voy a aprovechar para sacarme la mascarilla. El año pasado creo que fue Chisco el que un poquito hizo la introducción diciendo que estábamos en código pechado. Y bueno, este año yo creo que sobre todo viendo caras aquí, porque el año pasado es que estábamos los premiantes y los premiados y la verdad que no fue un acto triste, pero fue un acto como solemne. Entonces, yo de verdad que este año simplemente pues ver caras familiares, este contacto, este calor, ya simplemente pues yo creo que son los premios un poquito pues la reconquista de la esperanza. Entonces esperemos que el año que viene el auditorio esté totalmente lleno y que de verdad sintamos otra vez ese contacto que yo creo que es lo que más nos ha tocado como sociedad en esta pandemia. Y bueno, dicho lo cual, yo llevo mi tartaruga con muchísimo orgullo. Sigo pensando que no soy merecedora de ella, pero la verdad que es una auténtica privilegio y un honor. Y bueno, tampoco me quiero enrollar mucho porque quiero presentar a Lorena, sé que está nerviosa. Y bueno, Lorena es directora pedagógica en el Centro de Día de Agarimo, de la ciudad de los Muchachos de Arteixo. Lleva 18 años ejerciendo su labor profesional y educativa allí, es educadora social. Y cuando a mí me dijeron que tenía que nominar a alguien para este año, pues la verdad tuve dos opciones, dos o tres opciones, pero la verdad es como que lo tuve siempre claro. Yo a Lorena la conozco desde hace casi 5 años, desde el 2017. Antes de empezar a trabajar en el proyecto que estoy trabajando de la Fundación Amigó, pues tuve la grandísima suerte de colaborar con ellas, porque eran todas chicas, ahora también hay algún chico, en Agarimo. Entonces, para mí fue un privilegio, porque de verdad fue una experiencia increíble, aprendí muchísimo. Me lo llevo como bagaje personal y profesional y me consta que tengo amigas allí y con lo cual es un orgullo. Lorena, cuando la llamé por teléfono para decirle que la iba a nominar, pues su palabra es que estaba abrumada, pero me dijo es que estoy, que no se lo quería decir, yo no he hecho nada para merecer esto. Entonces, muchas veces creo que cuando se nos da este reconocimiento, a veces dices tú, pero yo no soy nadie, no hago nada excepcional, no hago nada que... Y quizás no somos conscientes de que, antes hablaba la premiada anterior de que había que darle visibilidad. Yo creo que son visibles. Lo que pasa es que son héroes de lo cotidiano. Lo leí hace un tiempo, ¿no? Pero bueno, yo no sé si héroes de lo cotidiano o héroes del silencio, como el grupo, o héroes silenciosos, mejor dicho. Y yo creo que estos premios lo que hacen es poner voz, precisamente, a esos héroes silenciosos que con su trabajo del día a día pues van marcando la diferencia. ¿La diferencia en qué? Sobre todo, la diferencia porque grandísimos profesionales los hay en todos los ámbitos, superprofesionales, con una valía tremenda. Lo que pasa es que después te encuentras con esas personas que marcan la diferencia. Entonces, yo cuando estuve en Agarimo sí que estuve con todo un equipo educativo que me marcó realmente, y Lorena es la piedra angular en la que se basa todo ese equipo humano y todo ese trabajo que se hace allí. Allí hay un hogar para los niños, es un centro de día, y han formado una familia, de verdad. Entonces, no es un centro de día frío donde se haga un trabajo, sino que se transmite ese calor. Y yo lo que vivía allí es la educación, digamos, pero la educación desde el tú. Y esto lo recupero de una charla que estuve hoy por la mañana y dije: "Pues esto lo voy a decir hoy por la tarde", porque me pareció totalmente representativo. La educación desde el tú, entendida como que tienes que ir guiando y acompañando a la persona a la que tú quieres, digamos, ir formando, pero no moldeando, no quieres hacer un clon de ti. Entonces, le quieres transmitir tus valores, le quieres transmitir lo que le va, digamos, a dar esa fortaleza para ir poco a poco creciendo a lo largo de su vida y encontrar la felicidad, que digamos que es la integración en todos los ámbitos de su vida. Y eso, pues, por desgracia, pues hay muchos niños que en sus familias no pueden tenerlo y desde lo que la suerte que tienen al acabar en Agarimo es que precisamente tienen esa familia y que le van dando esos valores. Y por lo menos estos niños tienen esa oportunidad de conocerlo. Y yo creo que, sobre todo, lo que a mí me ha transmitido siempre el equipo de Agarimo y Lorena es que llevan ese cariño, ese ir un poquito más allá, lo llevas en tu ADN. O sea, no es un trabajo en el que se termine a una hora determinada, sino que las personas que nos dedicamos a lo social y trabajamos con personas, pues al final tenemos que vivirlo. O sea, es una forma de vida, es una forma de estar en el mundo. Y yo lo tenía claro, que el premio tenía que ser para Lorena. Entonces, estoy súper orgullosa de que lo reciba porque de verdad que se lo merece. Es una héroe del silencio o silenciosa. Y bueno, le voy a dar un abrazo porque de verdad que hay que ir, pues, volviendo a recuperar el contacto. Vamos a sacar. Pesa, ¿eh? Sí. É que sí. Aquí estamos. Despois do todo que acaba de decir Claudia, eu tiña parte de cousas preparadas para dicirvos, pero a verdade é que me deixa emocionada. Eu xa viña con un montón de vergoña. Xa dubidei moito de aceptar cando me dixo que pensara a min, pero despois o que pensei realmente unha Achégate. Perdón. Sentime moi agradecida de que Claudia pensara a min, porque eu sei que ela é a personificación das boas prácticas, porque é unha traballadora incansable e porque é unha persona que loita continuamente pola infancia e pola xuventude. Ela está traballando todos os días nese ámbito, faino moi ben e esfórzase para que eso se faga cun nivel de calidade óptimo. Daquela, cando ela me dixo eso, non temos unha relación personal na que seamos amigas e tomemos café todos os días, e dixen: "Que é o que viu Claudia no noso proxecto para que ela me diga isto, non?" E daquela pensei e dixenlle: "Bueno, Claudia, pois convencéchesme, vou aceptar, xa non tanto por min, porque eu creo que non son merecedora do premio, como me imagino que vos pasará a todos cando vos dan este recoñecemento, senón por dar visibilidade ao proxecto no que traballo, que é un proxecto no que creo, no que levo moitísimos anos, no que crecín como profesional, pero sobre todo no que sigo crecendo a diario como persoa. Porque realmente dos nosos nenos aprendemos todos os días como persoa". Daquela aceptei o recoñecemento para poder dar visibilidade a eso, para poder dar visibilidade tamén á labor do educador social en centro de menores e aos meus compañeiros, porque aquí o mérito non é meu, somos un equipo no que traballamos e nos implicamos todos. E tamén me gustaba que se puidera ver desde outra perspectiva os menores de centros. Porque cando se fala de centros nos medios de comunicación, cando se fala de menores de centros ou de centros de menores, a imaxe que se dá é bastante polémica. E daquela pensei, con isto que explicou Claudia, que a veces esa imaxe é diferente, totalmente diferente a que se ve nos medios de comunicación, e conocer un pouco máis como funciona ou como son os centros pode nos facer reflexionar sobre que eses menores non son o problema. Eles teñen problemas, pero non son o problema, non? E sempre que salen no medio de comunicación salen como que son o problema. Temos un problema social cos menores. E realmente eles non son o problema. Eu podo vos contar de Agarimo que temos plazas de atención de día, que temos un convenio ca Xunta de Galicia, Ca Consellería de Política Social. Neste momento temos 21 prazas para menores de entre 3 e 18 anos. E o que facemos ali é, desde un ambiente que intentamos que sea de familia, crear pautas e rutinas educativas e darles unha oportunidade para ver algo que ao mellor na súa casa pois non hai, non? O recurso de atención de día está pensado para previr o internamento, para evitar que os menores teñan que vivir en centro. Os menores que están no noso pasan parte do día ali, pero acuden todos os días á súa casa. Daquela, ese é o obxectivo principal dos recursos de atención de día que hai no noso centro e en moitos outros. O obxectivo principal é intentar manter os menores nas súas familias, nos seus fogares, e no recurso intentar apoiar e cubrir as necesidades que desde a familia non se poden cubrir. Vos diredesme: "Pois como o voso centro, hai moitos". Pois sí, en toda a comunidade galega hai moitos centros e moitos deles teñen plazas de atención de día. Eu aquí sí que xa non vou ter vergoña, tería vergoña se falara de min, pero ao falar do centro non. Creo que hai un elemento diferenciador no noso centro, ou dous elementos diferenciadores que eu quero poñer en valor. E serían, por un lado, o equipo humano que traballa no centro, porque son persoas que se implican montón, que son profesionais, que non nos dedicamos a isto así de calquer maneira, sino que nos importa. Vámonos pas nosas casas pensando no que facemos e como facelo millor ao día seguinte. Estes profesionais son os meus compañeiros, Digna, Rocío, María, David, que están aí todos os días xunto comigo, peleando para que as cousas saigan mellor, peleando para ver se si puidemos facer un pouquiño máis por este menor e non nos demos conta. Xunto con nós están uns xestores que foron pasando ao largo dos anos, pois Delfín, a día de hoxe José Antonio Morala, e todo este equipo humano é o que marca a diferencia. Porque se realmente non foran xente implicada, pois seríamos un centro de menores, sí, cobraríamos o que nos paga a Consellería de Política Social, pero non seríamos unha pequena familia, que é o que tentamos facer ali. Non educaríamos desde esa pequena familia. O outro elemento diferenciador, que é moi característico do noso proxecto e do proxecto no que traballa a Claudia tamén, porque son proxectos que teñen a mesma orixe, é a pedagogía amigoniana, porque traballamos desde a pedagogía amigoniana, que marca o traballo integral co menor, o traballar ca persoa, o centrarnos nese menor como protagonista, o estar, o acompañar, o traballar desde a cercanía, o axudarlle a buscar a autonomía, intentar crear ese ambiente familiar desde onde se traballe todo isto. Os educadores intentan a diario crear vínculos para que os nosos menores, cando teñen un problema ou están en situación de crisis, teñan unha rede de apoio. Eso é o que eu creo que nos diferencia. Podo vos decir moitas máis cousas, como que intentamos que ser diferenciadores nisto, pero tamén porque cada un de nós creo que é a nosa, no meu caso é a miña vocación, desde sempre. Sei que son unha afortunada porque traballo nalgo que me encanta e me apasiona, e daquela, cando algo nos encanta e nos apasiona, pois poñemos todo, incluso de tempo a veces poñemos todo, sin acordarnos que é a hora de marchar ou que temos unha familia que tamén nos necesita, que non é só o proxecto, non? Daquela, despois de decirvos todo isto, a min quédame solo decir que este premio que me dades a min, neste caso, non é para min, é para o proxecto, é para os meus compañeiros, e é sobre todo para os nosos menores, que son quen realmente teñen dificultades, que no pasan mal, quen teñen que traballar a resiliencia, quen nos permiten tirar deles, quen nos deixan tenderlles a man, e quenes a diario fan un esforzo moi, moi grande para superar todas as dificultades que lles tocan vivir. Daquela, por eles, valía a pena subir aquí e pasar a vergonza que me dá. E nese aspecto non teño moito máis que decir, máis que agradecer ao proxecto Máscaras por dar a oportunidade de dar visibilidade a un montón de proxectos no ámbito social e en distintos ámbitos de participación. Dar as gracias tamén, ou felicitar máis que dar as gracias, a todos os meus compañeros que hoxe reciben este recoñecemento, porque estou segura. Que eles tamén, igual que a min, fan un esforzo diario, persoal e profesional, para sumar nesta sociedade e para buscar o benestar de outras persoas. E isto, desde o meu punto de vista, faivos a todos vós persoas excepcionais tamén. Eu xa acabo, só que o último agradecemento é para a miña familia, que son os que me apoian de forma incondicional e son os que me motivan para seguir sumando e ser mellor persoa cada día. Moitas gracias a todos.